Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 10 de noviembre y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Mañana es el patrón de la ciudad y, como saben, es tiempo de magostos, así que nos dimos una vuelta por la Plaza de Abastos a ver cómo están las ventas. Por otra parte, la Confederación Hidrográfica Miño-Sil presentaba esta mañana su plan de contención de cenizas y restauración de zonas afectadas. Y además, Rafael López recibía esta tarde el Premio Ourensanía 2025. Comenzamos. Hoy visitamos la Plaza de Abastos para ver cómo han ido las ventas para los magostos y qué esperan los comerciantes de lo que queda de campaña. Así estaban este mediodía las existencias de la Plaza de Abastos. Después de un fin de semana de muchas celebraciones familiares, vecinales y de amigos, apenas quedaban ya chorizos y churrasco, porque si estos dos días fueron fuertes, todavía quedan mañana y el próximo fin de semana. Este ano non hai queixa, o venres tuvemos muchísimo traballo, o sábado foi unha cousa de loucos, e hoxe contábamos que non iba a ser tanto debido ao do viernes e ao do sábado, e mira como temos apenas quedan chourizos, apenas quedan criollos e unha pouquiña costilla na cámara nos queda. Cada vez es más común que las celebraciones sean más numerosas. Os magostos cambiaron moito porque antes non había tanto magosto a nivel de asociación de veciños, de festas nos pueblos, e agora hai moito de eso casi todo é, a maior parte, pois son magostos de asociación de veciños, festas nos pobos, bueno, despois claro, quedan as típicas pandillas de amigos, e quedan a típica magostos familiares, hai de todo. Destaca la calidad de las castañas de esta temporada por la escasez de lluvia, lo que ha hecho que sean menos, pero muy buenas, y ha subido ligeramente los precios. Bueno, se fueron vendiendo algunas bastante bien y aún quedan para vender más castañas el fin de semana que viene, aún quedan muchos magostos por hacer, ¿eh? Aún quedan bastantes magostos, sí. Cada vez se gasta menos en castañas, en vez de llevar, por ejemplo, 5 litros, llevas un par de kilos, por eso que es el tema de las castañas y ya está, nada más. Houbo moitísima xente, o sábado foi brutal, moita xente na plaza bueno, non nos queixamos, que está vindo moita xente, tamén o produto que encontran aquí non o teñen no supermercado, non. E relativamente ás castañas, moi ben, sí, moita castaña, se vendeu moita castaña, tamén este ano temos un produto espectacular nelas, porque non choveu, ten moita dulzura, e a verdade é que a castaña este ano a xente animouse a comprar moita, porque tamén é moi boa. En calibre, ao mellor non tan grande como outros anos, pero o que en calidade é brutal. Hai moi pouquiño con bicho, é moi boa a castaña este ano. Entonces sí, cierto, a ver, os magostos en Ourense sabes que sempre se celebraron moito e a xente está moi animada, tanto xente xoven, que este ano tuvemos moita xente xoven que veu a comprar castaña para facer magosto, como xente maior. El Gobierno continúa trabajando en la contención de cenizas y en la restauración hidrológico-forestal de las zonas afectadas por los incendios. José Antonio Quiroga, presidente de la Confederación Hidrográfica Miño-Sil, organismo autónomo dependiente del Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, y el subdelegado del Gobierno en Ourense, Eladio Santos, han dado buena cuenta de las actuaciones que el MITECO, a través de la Confederación Hidrográfica, está desarrollando en la restauración hidrológico-forestal de las zonas afectadas por la oleada de incendios del pasado verano. Desde agosto nos puxemos na planificación centrando o eixo en tres aspectos fundamentais, que son os abastecementos, por un lado, por outro lado, as zonas con risco de inundación e, en terceiro lugar, as zonas de especial afección que puderan ser tipo Red Natura, reservas fluviais, etcétera, etcétera. De tal xeito que o día 9 de setembro as brigadas, hai 10 brigadas as que traballan ordinariamente, que se poñen xa a traballar para prever o efecto dos incendios. Los trabajos se ejecutan en zonas en las que por efecto del fuego se redujo drásticamente la cubierta vegetal, lo que favorece el flujo de líquidos y sólidos hacia los cauces, con el consiguiente efecto erosivo laminar y la degradación de los ecosistemas fluviales. O Ministerio xa se puso a traballar nas diferentes confederacións hidrográficas das zonas afectadas, non só a Confederación Miño-Sil, sino tamén no caso que nos atañe da provincia de Ourense, a Confederación do Douro, xa se puso a traballar cando aínda estaba ardendo o noso monte. O 9 de setembro xa se activaron brigadas de traballo no terreo, xa se estaba traballando no terreo, nas zonas afectadas, e previamente xa se estaba facendo un traballo de planificación, análise, localización das zonas de posibles escorreduras e de posibles afectacións de erosión, localizacións de captacións. Xa se estaba facendo un traballo cando aínda había lumes. Quero dicir que os incendios, fundamentalmente os de Valdeorras e os da maioría da provincia de Ourense, foron declarados extinguidos o 31 de agosto e o día 9 de setembro xa había brigadas traballando no monte en prevención dos problemas que agora están aparecendo. Las actuaciones consisten básicamente en la construcción de pequeños muros de retención, denominados albarradas, con madera y o piedras en cárcavas y torrenteras, y fajinas de troncos y ramas, sujetas con rollizos de madera quemada con la que se pretende frenar el transporte de sedimentos. Retirada de tapones y obstrucciones en puentes y obras de paso, retirada de madera quemada en cauces y plantaciones y reforestación de bosque de ribera para frenar el transporte de sedimentos. El doctor Rafael López López ha sido elegido para el Premio Ourensanía 2025 que se entregó esta tarde en el Teatro Principal. O doutor Rafael López López recibiu o Premio Ourensanía 2025, que recoñece tanto os seus méritos profesionais no ámbito da oncoloxía como a súa profunda e constante vinculación coa provincia de Ourense. Grazas á Deputación de Ourense por este reconocemento Ourensanía. Gracias por darme a oportunidade de volver mirar a miña terra con emoción e con moito orgullo. Este premio lévame a reflexionar sobre quen fixo grande Ourense. Non só os que aparecen nos libros, senón tamén aqueles que traballan en silencio día a día sin esperar reconocemento. Falo dos agricultores e gandeiros, como os meus avós José Avelino e Manuela, dos artesáns, dos funcionarios, dos empresarios como Elogio Franqueira, Barreiros, Adolfo Domínguez ou Pérez Rumbao. E sobre todo dos emigrantes desta nosa terra, como os Vázquez Raña ou os meus avós, Rafael e Josefa. Homes e mulleres que levaron a nosa lingua, a nosa cultura e os nosos valores polo mundo adiante. Eles son os verdadeiros embaixadores da Ourensanía. Levaron consigo a esencia desta terra, o esforzo e a humildade e a dignidade. O presidente da Deputación destacou a iniciativa do galardoado en Oncomed, onde o seu liderazgo foi decisivo. Hoxe a provincia de Ourense está de celebración e o seu protagonista en 2025 é Rafael López López, don Rafael ou Rafa para os amigos. Protagonista tamén da historia de moitas persoas, algunhas delas sobre o escenario, e na historia de moitos avances clínicos, moitos deles xa nomeado, que estou seguro aínda están por chegar. O xurado do premio Ourensanía, aquí presente, decidiu este ano por unanimidade concederlle a distinción a Rafael López, como xa se dixo, xefe do Servicio de Oncoloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela. O noso premiado conta, como tamén xa se nombrou aquí, cunha dilatada traxectoria profesional así reflexada na acta a que se deu lectura anteriormente. E aínda que mencionar todos os seus logros, todos os teus logros profesionais é abondoso, quixera aproveitar a ocasión para destacar que foi precisamente a súa iniciativa en Oncomed onde o seu liderado, tamén resaltado aquí, converteuse en decisivo. O premiado estivo acompañado por familiares, amigos, compañeiros sanitarios e representantes das principais institucións e entidades galegas. América Latina es el principal destino de remesas de inmigrantes en Ourense. Venezuela, Colombia y Cuba son algunos de los países receptores de los envíos económicos de la población migrante. La adversa realidad política, laboral y social es palpable en países hispanoamericanos donde millones de sus nacionales se han visto forzados al exilio. Sin embargo, desde sus diferentes ciudades de acogida y una condición más estable, estos migrantes han podido ayudar a quienes permanecen sorteando incontables necesidades. Ourense, con más de 49.000 habitantes extranjeros a nivel provincial, también se ha convertido en un punto neurálgico de envíos de remesas, particularmente a países como Venezuela, Colombia y Cuba. En este apartado pudiera agregarse las decenas de extranjeros residentes en la provincia, que a lo largo de este año les fue concedida la nacionalidad española por concepto de residencia o por ley de memoria democrática. Hasta el pasado mes de septiembre había contabilizados 10.034 trabajadores extranjeros afiliados a la Seguridad Social en Ourense. La población migrante integrada al mercado laboral ourensano ocupa mayormente los sectores de hostelería, labores domésticas y transporte. Esta vinculación ha repercutido directamente en las economías de las familias que residen en los países de procedencia de estos migrantes, sobre todo atendiendo a los contextos políticos de estas naciones, especialmente Venezuela y Cuba, gobernada por regímenes dictatoriales y económicamente incapaces. En este sentido, y atendiendo al encarecimiento de vida y la cesta básica, enviar remesas se ha convertido más que una ayuda de solvencia en una circunstancia de auxilio puntual y humanitario, la cual tiene una repercusión inmediata en el nivel adquisitivo de estas personas. Renfe modifica los días 13 y 14 de diciembre el servicio regional Ourense-Santiago. Renfe modifica puntualmente el servicio por vía convencional entre Ourense y Santiago de Compostela los días 13 y 14 de diciembre, a causa de la sustitución por parte de Adif del enclavamiento de A Susana por uno de mayores prestaciones. Estas actuaciones, que afectan al tramo entre Vedra Rivadulla y A Grandeira, son incompatibles con la circulación de trenes, por lo que Renfe prestará esos 2 días su servicio por carretera. De esta forma, se establecerán 4 servicios de autobús para el regional 12.960 Ourense-Santiago de Compostela a las 16:47 y para el regional 12.967 Santiago de Compostela Ourense a las 18:47. Los billetes y toda la información están disponibles en los canales habituales de Renfe. Adif va a sustituir el enclavamiento da Susana por otro electrónico, incluyendo las pruebas necesarias para su puesta en servicio. Los enclavamientos son los dispositivos que gestionan en tiempo real y en remoto la señalización y los desvíos de la red ferroviaria, estableciendo itinerarios seguros para las circulaciones. Los trabajos en A Susana incluyen la sustitución de elementos de señalización y el tendido de nuevas canalizaciones y cableado. Gómez Caamaño anunciou hoxe a creación dun comité asesor de cribados de cancro con representación de pacientes para compartir información e estratexias de mellora. O programa de cribado de cancro de mama permitiu detectar 950 cancros no ano 2023, dos cales máis do 70% se diagnosticou en estadios precoces. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, avanzou hoxe a constitución dun comité asesor de cribados no que van estar representados os pacientes e que vai permitir compartir información e tomar decisións sobre estratexias de mellora dos programas de detección precoz de cancro. O titular da carteira sanitaria da Xunta mantivo esta mañá un encontro de traballo cos representantes das xuntas provinciais da Asociación Española contra o Cancro en Galicia para trasladarlles información actualizada sobre os programas de cribado que se desenvolven na comunidade. Queremos avanzar con un consello asesor de cribados, ¿no?, en el que, por supuesto, están representados asociaciones de pacientes, aparte de clínicos y aparte de administraciones sanitarias, para seguir, bueno, monitorizando esto con rigor e seriedade. Dende a Asociación Española contra o Cancro sempre decimos o mismo, verdad? Que o que loitamos é porque todas as personas teñan as mesmas ferramentas e loiten coa mesma posibilidade fronte á enfermidade. E para iso os datos son fundamentais. Temos demostrado que os datos salvan vidas. Nese sentido, o que vimos é de ter unha reunión donde a Consellería tenos explicado o avance da xestión dos datos que temos e que podemos consultar. Na Asociación Española contra o Cancro, perdón, vamos a seguir expectantes na evolución de toda esta situación. A detección precoz é un dereito fundamental dos enfermos. Para eso, unha política de cribados transparente de calidade pois é tremendamente importante, non? A información completa sobre os programas de cribado de cancro en Galicia estará, ademais, a disposición do conxunto da cidadanía a través do Observatorio de Saúde Pública. Estamos a falar con todos os axentes implicados, ¿no?, con todos os médicos, sociedades científicas, por suposto tamén con os sindicatos. Bueno, o documento é un punto de salida, no?, de saída. Sobre ese documento pois, habrá que traballar, ¿no?, para intentar chegar ao maior consenso posible, tendo en conta o seguinte, que temos un problema en atención primaria, un déficit moi importante de profesionais sanitarios eso temos que axustalo en relación a prestar a maior calidad asistencial tamén aos pacientes, ¿no? A Consellería de Sanidade non ten ningún problema en debatir un por un todos os puntos, eh? Somos unha consellería aberta sempre ao diálogo e é o que vamos a facer. A Xunta de Galicia porá en marcha os laboratorios e centros demostradores en ciberseguridade do futuro CECIGA a principios de 2026. Prestarán servizos avanzados en ciberseguridade, apoiarán o cumprimento normativo, realizarán probas de produtos e servizos, impulsarán a creación de solucións innovadoras e ofrecerán formación especializada. A Xunta porá en marcha a principios de 2026 os laboratorios e centros demostradores en ciberseguridade do futuro Centro de Excelencia en Ciberseguridade, o CECIGA. A actividade destes centros, que comezará na Cidade da Cultura mentres remata a construción do CECIGA na Tecnópole, centrarase na prestación de servicios avanzados en ciberseguridade, no apoio ao cumprimento normativo, na realización de probas de produtos e servizos, no impulso á creación de solucións innovadoras e na formación especializada. Estes centros coordinarán a rede de laboratorios sobre ciberseguridade en aspectos relacionados co transporte intelixente, co espazo aéreo de vehículos non tripulados, na que participan o Instituto Tecnolóxico de Galicia, a Universidade de Vigo, o Centro Tecnolóxico da Automoción de Galicia e o Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións de Galicia, o Gradiant. Esta rede de laboratorios forma parte do proxecto para a creación dun centro transrexional de innovación e competencia no ámbito da ciberseguridade, no que ademais de Galicia participan Cataluña e a Comunidade Valenciana. Trátase dunha das iniciativas do programa de redes territoriais de especialización tecnolóxica. David de la Fuente y Esther Navarrete se imponen en una carrera San Martiño 2025 con nuevo recorrido. La edición de 2025, la número 48 de la Carrera Popular San Martiño, reunía a miles de corredores y corredoras en Ourense con una emocionante disputa casi hasta la línea de meta. La carrera de los ourensanos y ourensanas nunca falla. David de la Fuente y Esther Navarrete reinaron en una edición multitudinaria que volvía a sacar a la ciudad a la calle en una mañana deportiva. Además, el tiempo acompañó. En la categoría masculina, el triunfo correspondió a David de la Fuente Gómez, que completó el recorrido en 30 minutos 14 segundos, seguido de cerca por Iván Puentes Barcia y Yago Ignacio García Sainz. El salmantino, afincado en Marín, partía del Puente del Milenio con la etiqueta de favorito y cumplió. Entre los ourensanos, el más rápido fue Alejandro Fernández. En el cuadro femenino, tercera victoria consecutiva en la San Martiño para la viguesa Esther Navarrete. La actual reina de As Burgas impuso su ley desde el comienzo con un ritmo que ninguna de las otras candidatas al triunfo pudo seguir. Completaron el podio Eva Piñel Lorenzo y Alice Finot. La primera ourensana en cruzar la meta fue Itziar Manso Heras. En sub-18, en la categoría masculina, la victoria fue para Alejandro Santos Adrover, seguido por Mario Lorenzo Ferreiro y Hugo Bernardes Saborido. En la categoría femenina, el triunfo correspondió a Sabela Castelo López por delante de Susana Padrón y Aloia Sabucedo. La carrera destacó por la alta participación, superando los 10.000 inscritos. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.